Con esta obra, que sairá a licitación nos próximos meses, eliminarase un punto de concentración de accidentes na estrada C550. O proxecto contempla a construción dunha rotonda no acceso ao Peirao dende a travesía da Igrexa, nunha curva con escasa visibilidade e que soporta un elevado volume de tráfico, especialmente durante o verán. Estamos a falar dunha actuación nunha zona onde conflúen pois o acceso a Peirao, a estrada autonómica C550, tamén a Avenida da Diputación, unha zona con pouca visibilidade, polo tanto unha actuación que consideramos necesaria e que supón a eliminación do teito de concentración de accidentes e, polo tanto, unha actuación que se enmarca dentro da estrategia da Xunta de Galicia de eliminar todos os treitos de concentración de accidentes das estradas autonómicas nesta legislatura. As obras consisten fundamentalmente na execución dunha rotonda, dunha nova glorieta. Ademais da glorieta, a obra complementarase co acondicionamento da contorna da Igrexa, onde se habilitará un área de estacionamento. A intención da Consellería é incluir no proxecto as suxestións e demandas dos veciños, motivo polo cal a titular do Departamento, Etel Vázquez, mantivo un encontro cos residentes en Portosín. Realizar aparcadoiros, tamén unha pasarela de madeira para pasar sobre o regato que está nesta zona, polo tanto, unha actuación en materia de seguridade viaria, pero indo un pouco máis alá para reordenar todo o espacio e o queremos explicar pisando o terreo, falando cos veciños, mellorando o que poidamos mellorar pisando o terreo e escoitando a xente. As obras contan cun investimento de 500.000 euros e está previsto que dean comezo neste mesmo ano.